O motivo da folga son fundamentalmente dúas cuestións. A primeira é o convenio colectivo que levamos máis de 2 anos negociando, a patronal non avanza, e máis, xa non só non é que avance que non nos dea o que nos pedimos, é que queren reducir salarios en este convenio, e por outra banda tamén queremos denunciar públicamente a actitude da Xunta, que sendo protagonista de todo o que está pasando, está completamente desaparecida. Pasamos 2 anos pedindo de reunións, en 2 anos solamente deron unha, e de unha que deron non temos contestación todavía, non? Entón, en un sector tan sensible como este, e sendo como é culpable desa situación a propia Xunta de Galicia, pois debería de aterrizar en este sector, non? Todo este problema nace tamén desde o momento en que desde a Consellería se acordan contratos coa patronal por debaixo de convenio. A Consellería puxo por diante o aforro económico antes do Servicio de Cidadanía, e daqueles ventos veñen estas tempestades. E a patronal, arrimándose ao mismo argumento a decir que isto non dá, porque para iso entraron en concurso por debaixo de convenio, pois pretenden que os traballadores paguen toda esa rebaixa económica que fixeron, non? As reivindicacións máis fundamentales do convenio serían, pola parte económica, tanto a subida salarial como a terceira paga extra, porque este é un sector que non ten a terceira paga extra en contra da maioría dos convenios. Por outra banda, está tamén acabar ca precariedade que significan os contratos en prácticas, que o primeiro ano están a un 60% de salario, o segundo a un 75%, pero que ademais xa é un contrato temporal, mentre sequera se fan indefinidos unha vez que pasaron os 2 anos. E logo a outra é a loita contra o exceso de xornada que hai. Nos temos constatado que frente a unhas plantillas que nos 2 últimos anos non medraron, sin embargo, o número de servicios medrou en torno a un 20%, con lo cual a carga de traballo medrou poderosamente, non? E aí queremos combatirlo desde 2 puntos de vista, por unha parte anulando a capacidade de facer horas extras e por outra trabajando no tema da prevención de riscos laborais. E fundamentalmente isto é o que nos estamos exigindo en convenio.